Eneda sobranceira, coroa do seixo, furado ou teiral. Velaí teñen o outeiro do Castro, o Castro Grande. No interior da oca Peneda, baixo viga e tella de ouro, amoreanse unha moura de loiros cabelos, o rato rabisaco e a galiña dos pitos de ouro. Poleiro da galiña dos pitos de ouro que na mañanciña de San Xoán botan fora da cova do Castro para ver bailar o sol. Pousamos diante da entrada da cova do Castro. A galiña dos pitos de ouro, a pita do seixo, que fixo poleiro da Espenuca, manifestase na mañanciña de San Xoán, o 24 de xuño, e na mañanciña de Nadal, 25 de decembro, ambas as dúas datas solsticiais. De anceiar a riqueza, compre arremedar con xeito o cacarexo da pita, a riolada seguirá ceguiño o impostor. Tras a bailada do abrente, o feitizo procurará a cubillo no castro pequeno, outeiro irmán, e nos ochando mundo aniñará de icoano. Castro Grande ten unha historia moi, verdadeiramente moi importante. A xente iba a mirar o fenómeno eso, que dicen que era moi xucar unha cosa de todo o mundo, que non podía ocurrir tal cousa, tal a cual. Ah, pois sí, pois pasa, sí, non, pasa. E ven, o 24 de San Juan, aí harían copitos. E arriba ten unha, dentro do castro hai unha capilla con unha tella de ouro. É unha vija de ouro que atravesa tamén dun lado ao outro. E van xente ver aquilo ali e ajustan hasta medo para ir ali, porque botan conta que ali que poden encantar, que había naquelas épocas falábase dun encantamento, que daba a persona ali encantada, que non se ia chamar de ali. Tobo do rato rabisaco, lirio rabilongo, leirón, rouchador propicio. En noites de plenilunio, tras corricarse en acougo pola rasteña do castro, o rabisaco chouta a tía lúa e deixa na faciana da dama da noite a súa pegada propicia. Nas noites quentes do verán, coa lúa enteira no ceo, chouta lixeiro por entre os rochedos, chimpándose relouqueiro polo rotadoiro abaixo. Fortuna apégase teimuda a quen o albisca. O que me impresiona, que realmente ten algo especial, non? O Monte do Seixo. O que máis me impresiona é que ali está físicamente a residencia en xeografía mítica da Moura Galega. É dicir, a Moura se pode aparecer en moitas rochas de Galiza, en moitísimas, en moitas fontes, pero ten unha casa de seu, non? E a casa é un... son un montón de penedos figurativos onde a Moura desprega todo o seu poder, non? Moradía da Moura de louros cabelos, cofeados con peite de ouro, gardía arrañada das súas alfaias. Aparece buscando un marido, non? Aparece ás veces espida, fermosísima, cun pente de ouro, penteando o seu cabelo, mirando un espello, os guerreiros celtas, e os guerreiros de na noite dos tempos, da idade do bronce, senón antes, cando se enterraban, levaban un pente de ouro, como de Caldas, e un espello, non? O pé do outeiro do Castro achas a pedra do talle. O home que ansía os adobíos do encanto a caber baixo ela. Tamén terá que internarse na pala tra la dona para con ela casar.
de sospeitar traizón, o prodixio derrubará sobre o incauto as bóvedas e piares do Castro Grande. O outeiro do Castro e o pozo sangüento do río do Seixo comunican por mor de pasadizo soterrado. A mítica besta branca baixa a beberar o pego atallando pola secreta berea. Esa benza bella que un pasadeiro soterrado comunica o fondal de Xestido, predios de Trentinán, co pozo sangüento do río do Seixo, pasando baixo a pedreira do Castro. Esta secreta berega é utilizada en noites de lúa chea pola besta branca, o cabalo unicornio. Isto é un helicorno que din que é para bendicir as pezoñas. E nós temos aquí guardado como unha reliquia, porque é unha cousa que ten moito éxito, porque é moi bello, moi antigo. E din que unhas bendicións que lle botas e que xa lle pasa todo a pezoña da persona que a teña. E nós temoslo moi guardadinho porque debe ter máis de 100 anos. Tiña a miña sogra, e de miña sogra viñera dera yo a nai. E isto ten moitos anos, non sabemos como eles os bendecían, nin como facían con el. Porque antiguamente, como non había outra cousa máis que bendicións, agora xa hai penicilina, xa hai outra cousa, xa se cadra non lle dan aceptación a isto. A égua branca, fabuloso alicorno, conduce as greas do Seixo ata a Baira, valéndose do secreto atallo. Unha saba de escuma toldo o relustro da riqueza afundida. Dise que en tempos dos mouros, no esgrevio Costoa, emborcou un carro do país cargado cun arado e unha grade. O carro veu a voltas monte abaixo e sumiuse no pozo. As lamias das rodas, a rella do arado e os dentes da grade seica eran de ouro requintado. Acochada na miraxe da ardentía, a bichoca, serpente xigantesca, choca o tesouro e máis espreita a ribeira. O réptil degora carne fresca que acalme a súa larica proverbial. Seica, ao pé da rasteña do Castro, un pastor da aldea de Presqueiras, Forcarei, achou baixo unha lousa un cofre cheo de moedas de ouro. O segredo da noite axugou unha parella e no carro cargou a prezada arquiña. O de Presqueiras axiña topou comprador en terras de Portugal e cos centos e milleiros que lle reportou a venda fixo unha casa no lugar de Guisande. A casa construída co ouro dos mouros.